Temos os primes que estou vendo que caen aí. Estou vendo aí que xa caeu algún e que Tirso xa pode escoller un convidado. Tirso pode escoller un convidado, xa. Bueno, voulle ir dando paso, a ver. Moi boas. Hola. Hola, boas noites. A ver, vamos a ver que a pantalla estea ben. Bueno, escoitades ben, todo ben, non? Por agora, todo ben. Sí. Sí. Perfectamente. Vale. Bueno, vamos a comezar a conversar un poquinho sobre o tema de hoxe, que é o fútbol gaélico. As nosas convidadas son, por unha parte, a Alexandre San Martín, que ele é seleccionador galego, seleccionador da selección galega na modalidade masculina, e Ángela Estévez, que é capitana da selección galega feminina, non? Non me equivoquei. Sí, correcto. Correcto. Nada, un pouco vamos ir conversando sobre distintos temas, tamén a xente que estea conectado, se quere deixar algunha pregunta polo chat que vaya comentando e irenos metendo pouco a pouco. Entón, para ir comezando, eu a primeira pregunta que vos quería facer, porque, bueno, é algo que incluso nos preguntou xente esta semana, non? E é que nos expliquedes que é o fútbol gaélico e en que consiste. Non sei quen quere empezar. Sí, empezo eu. Bueno, o fútbol gaélico, o que se suele así dicir un pouco, é que é unha mistura pois entre o fútbol e un pouco o rugby. O campo ten unhas dimensións maiores que do fútbol e xogaríase 15 para 15. Eso sería o que se xoga en Irlanda. Aquí nos adaptámoslo e intentamos, según as medidas, xogaríamos 9 contra 9. Ten unha portería normal de fútbol da que salen 2 paus dos laterais, facendo como unha portería en forma de H, como sería no rugby. Entón, ti si metes a bola polos paus, de arriba, por encima do traveseiro, sería un punto. E se metes a bola nunha portería normal de fútbol, serían 3 puntos. Esa sería un pouco a puntuación. E despois, así o máis particular é pois conducir a bola, que para conducir a bola pódese dar tanto ca man ou co pé, que eso tamén é así un pouco distinto do fútbol. E normalmente a bola lévase nas mans e cada 4 pasos, máis ou menos, ou 4 segundos, hai que facer algo con ela, que neste caso sería ou botala ou facer un solo, que un solo é como un autopase, sabes? Darlle co pé e que volva a ti. E así é a forma de conducila. O bote solo se pode facer unha vez e despois habría que facer un solo, en cambio os solos pódense facer continuamente. Posto que o solo é un pouco máis complexo de facelo. Eso sería así un pouco como sería o fútbol gaélico, así a grandes rasgos. Despois hai un pouco, poder facer un pouco de cargas, placaxes non se pode, que moita xente tamén pregunta moitas veces se poden facer placaxes, non, placaxes non se poden. E despois, para pasala, pódese pasar ca man ou co pé. Ca man tes que golpeala, de alguna maneira, vale, non se pode pasar como no baloncesto, hai que golpeala, ou ben ca man aberta ou co puño, vale, sosténdoa nunha man e golpeando ca man aberta ou co puño. E se non, pois simplemente deixando caer a bola aos pés e dándolle, unha patada. E despois, para marcar na portería, para marcar por arriba, polos paus, pódese marcar tanto ca man como co pé, e para marcar na portería habría que golpeala co pé. Ou, eso xa máis complexo, facer un remate, que che veña a bola e ti cas mans rematala, pero sin ter o control da bola, vale, por así dicirlo. Eso pode ser un pouco máis ou menos como é a función do fútbol gaélico, sin meternos en moitas normas, vale.
Había unha pregunta que nos deixaron no Instagram e que iba a deixar para logo, pero xa que comentas isto, métache xa. E é que hai xente que nos preguntaba que características ten que ter o campo, que nos decían, joder, porque vin que hai fútbol gaélico praia, algunha xente xogando en campos de fútbol grande, outros máis pequenos, ou seja, non sei se aquí ten unhas medidas concretas ou adáptase un pouco o que temos. Aquí adaptámonos o que temos. O sea, pero vamos, como no fútbol tamén hai campos máis grandes e campos máis pequenos. Se te toca xogar nun campo grande, por unha parte mellor, e a veces nun campo pequeno, pois estás todos máis apelotonados. E despois as medidas, as medidas de fútbol gaélico o de 15 para 15 sí que serían de longo entre 130 e 140 metros e de ancho son entre 80 e 90. Sería máis ou menos un estándar. Aquí, pois nada, cos de fútbol normales e donde toque, basicamente. E despois o fútbol praia é un fútbol que facemos nós, por así dicilo. Sí, que nos inventamos un pouco e que é un pouco un popurrí, sabes? Faise como se pode porque simplemente é para pasar o tempo na praia, todos juntos, vaya. Sí, non ten normativas ningunhas, como basicamente. Bueno, e sobre o tema do... Bueno, estás falando un pouco da normativa, de como se xoga, o estilo e tal, pero logo faládenos un pouco pois, sobre os valores que ten o fútbol gaélico, porque son, bueno, valores moi diferentes a outros deportes, non? Todo o tema que hai alrededor do terceiro tempo, da non profesionalidade do deporte, que é un tema que lle chama moita atención a xente e que eu creo que podería ser interesante que comentedes. Vale. Non sei se, Jano, queres falarte un pouco máis desto. Bueno, unha das principais características que ten o fútbol gaélico é que é un deporte 100% amateur. Isto implica que os xogadores non cobran, incluso pois, na máis alta exigencia deportiva, os xogadores e as xogadoras tampouco cobran, non existen traspasos, é dicir, únicamente existiría pois, no caso de que alguén pois, se traslade a outra localidade pois, por traballo, estudos ou o que sexa, pero en realidade non existen fichases, non? Como podemos coñecer noutros deportes. E, bueno, principalmente, pues, a maior ilusión de calquer xogador e de calquer xogadora pues, é defender o seu condado, non? Pues, se o trasladamos un pouco aquí a Galiza, pues, sería un pouco pues, as comarcas. Entón, pues, aí, bueno, teríamos a que falar do campeonato, do Ireland, pero, bueno, basicamente, para que, bueno, a xente que non está a seguir entenda un pouco, se tú eres de Coruña, pues vas a xogar toda a vida con Coruña, por decirlo de alguma maneira, non? Entón, pues, bueno, sigue a ter estos valores de amateur, non fichases e tal, e logo tamén é un deporte pois que está moi ben sellado o que é a cultura e a lingua do país, non? Sobre todo, pois, un pouquiño máis antes, sobre todo nas épocas máis duras, pero, bueno, a día de hoxe sigue moi ben sellado e tamén ten moito arraigo nas localidades, non? E aquí sí que é certo que existen algúns clubs pois, que fan pois, traballo un pouco máis social, pero ali é como un pouco multiplicado pues, por o número que consideredes, pero que é todavía maior que aquí, non? Hai unha implicación pues, real do club coa poboación, non? Entón, pues, ten esta serie de valores que, bueno, podemos consideralos como moi interesantes, non? Sobre todo, pues, hoxe en día. E co tema do terceiro tempo, que tamén nos comentaban esta semana, mesmamente alá en Irlanda, vimos outro día a semifinal, por exemplo, do Ireland, o primeiro partido. Despois ese partido teñen terceiro tempo, ou ali agora non sempre, ou como é iso? Bueno, agora estamos falando o tema do Ireland, pues bueno, xa é como, digamos, a máis alta exigencia deportiva, aí, claro. Pues, non teñen terceiro tempo. O terceiro tempo dáse máis, pues, nos campeonatos de clubs, por exemplo, vale? Existen, pues, nos diferentes categorías que hai, aí sí que siguen existindo os terceiros tempos e tal. Aquí, pues, falando xa do nivel máis alto, pues, bueno, non o sei, pero, vamos, aseguraría casi 100% que ao acabar o partido, pues, cada un regresa as súas casas. Isto dáse moito máis, pues, nos niveles máis de club, moito máis arraigado, non? Sí. Bueno, non sei se, Ángela, queres comentar algo máis? Se non, seguimos avanzando.
No, simplemente dicir que eu creo que polo terceiro tempo moita xente se apunta ao fútbol gaélico, verdad? Un gran foco de Sí, atracción, ¿no? Sí, sí. Saber que despois de xogar vas ir tomar algo cos teus compañeiros e Pues igual, cas compañeros e compañeiras rivales, eso atrae moito, verdad? a hostia, festa, a festiña. Somos galegos, eu, somos festeiros. sí, sí, sí. Eu me lembro cando empezáramos a xogar co Pontevedra, que eu pensaba que era o típico de, bueno, logo quedamos nun bar e tomamos algo. Eu non me lembro onde foi, se foi na Estrada ou foi en Europa, eu non sei onde. Claro, tiña unha mesa con comida, con cervexa e todo eso, e aí foi cando flipamos, dixemos, hostia, pois así son os terceiros tempos e tal. Claro, pensábamos que íbamos, eu polo menos, a un bar, cada un se pagaba a súa cervexa e adiós. Pero no, moi ben, Sí, a verdad que sí, normalmente o equipo local suele poñer comida e esas cousas. Entonces, claro, pois moita xente, pois eso chamalle moito. sí, sí. Bueno, agora unha pregunta máis a nivel persoal. Empezamos por ti, Janos, si queres primeiro, e como comezou o vosso interese por este deporte? Non sei se xa dende o principio que chegou aquí o fútbol gaélico, despois, bueno, eso, un pouco eso, como empezou o voso interese? Preguntasmo a min a nivel individual ou Sí. en xeral en Galiza? A min. Bueno, pois No, eu a nivel individual. a nivel individual. Bueno, pois eu, pois casualidades un pouco da vida, participei na organización do primeiro partido da selección galega. Lembro que cando fun o partido, pois non sei canta xente seríamos naquele campo, pois 50, 60 persoas, ninguén tiña nin idea de que iba aquelo, e estábamos asistindo realmente a un fito histórico, non, por decirlo de alguna maneira, e eu, pois bueno, digamos que empecé un pouquiño pois a indagar acerca do deporte, a informarme e tal. Convenceume un pouco os valores que mencionaba anteriormente e a raíz de aí, pois, despois dese partido, voltei a Compostela, que é onde vivo, pois, convencido de que había que facer algo na miña cidade, non? E aí comezou un pouco, pois, a miña, digamos, vida no gaélico, non? Ángela? Bueno, eu practicaba antes balonmán e cando viñen pa aquí pa a universidade, pois funo deixando un pouco, bueno, porque xa non estaba no equipo no que estaba de balonmán, e unha amiga miña díxome, mira, hai este novo deporte en Santiago, si che apetece vir probalo. Eu non tiña idea, Collín, mirei un vídeo en YouTube e dixen, pois non ten mala pinta, vou ir. E así empecé. E desto xa fai 7 anos, ou así, máis ou menos. E aí sí. E acórdame que, bueno, nós cando eu estaba no equipo de balonmán, a verdade que éramos bastante malas, e creo que, bueno, nunca ganamos un partido, e acórdame que o primeiro partido que xoguei do gaélico ganamos, e foi como, madre mía, ganei un partido na miña vida. Dixen, Dios, isto, xa non marcho, sabes? Xa non marcho daqui. En cal xogabas, balonmán? Un que solo se fixo cando estaba eu, que era no Ribeiro, de mulleres. Vale, sí, éramos as últimas das últimas. Así que... Bueno, importante participaron. Sí. Nos íbamos a que nos deran palizas, non pasaba nada, pero nos íbamos. Bueno, ti, Alexandre, que ti, bueno, es de feito, non fuches, seleccionador nacional. Como foi para eso, para convertirte en seleccionador nacional de Galiza, que logo falaremos xa un pouco máis a selección galega e tal, pero como foi para convertirte en seleccionador nacional e que tiveches que facer? Si tiveches algún cursos de formación ou como foi? Bom, cando, como comentaba anteriormente, eu volvín a Compostela pois un pouco pois decidido, non, a crear algo aquí na miña cidade. Entón, empecé a adestrar, empezamos a xuntar un grupo de xente para empezar a adestrar, eu empecé a adestrar e, bueno, debido a uns problemas que tiven neste ombro, pois non me permitía naquel momento pois practicar o deporte. Entón, pois decidí un pouco pois pasar a faceta de adestrar.
Entón, pois, bueno, empecé a coller de gustillo, empecé a facer algún curso, empecé cos cursos iniciais que facilita a GAA, o curso Foundation, o Award One, e logo, pois, continuei un pouco a miña formación a nivel individual e logo, pois, dentro do que é a asociación, pois, son adestrador, pois, desde o ano 2015, creo recordar. Bueno, despois do primeiro mundial, que foi o de Abu Dhabi, pois, quedou o oco do adestrador Baleiro e presentámonos outra persoa e eu e, bueno, pois empezamos os dous. Logo el, por problemas, bueno, temas laborais, pois non pudo continuar e quedei un pouco co tema da selección. Vale, e logo xa, bueno, logo xa digo, entraremos un pouco máis en todo o tema da selección galega. Agora, quería saber un pouco, bueno, e tamén para explicarlle a xente, non? Como comezou o fútbol gaélico aquí en Galiza? Cales foron as orixes e todo isto? Si Ángela, queres comezar ti? Ou Alexandre, quen queira? Jano controla, que leva máis tempo que a mí. Bueno, pois mira, a historia remontase ao ano 2010, Venceslao Zapata, que da Coruña, pois asiste a un encontro en Croke Park, como o templo dos deportes gaélicos, asiste ali a un partido, por un lado, pois queda sorprendido co ambiente, co deporte e tal, e por outro lado tamén abraiado co que ali ve, e ao seu regreso a Coruña, pois decide crear un club, porque considera que eso pois, pode ter cabida, non? Dentro da súa cidade. Entón, pois, o típico que se suele facer, non? Empezar un proceso de reclutamento, acaba xuntando un grupo de mozos e de mozas da Coruña, e, se non lembro mal, pois en novembro de 2010 créase o primeiro club a nivel galego, que son a Coruña Fillos de Breogán. Aí comenzou un pouquiño, pois, a historia do gaélico galego, non? Como solemos dicir. E bueno, como foron un pouco eso? Os primeiros momentos, como foi agora, bueno, xa van 11 anos, se non me equivoco. Como foi un pouco a evolución deste deporte aquí no país? Como vedes? Agora, coa perspectiva xa de casi 11 anos, como vedes a súa evolución? Ángela, queres? Sí, Ángela. Sí. A ver, desde que comezou ata agora, pois a verdade é que en poucos anos conseguiuse bastante. Sobre todo en xerar novos clubes, que eso é moi importante, de ter xente. O sea, co paso do tempo a xente sigues unindo, non é un proxecto que quedara estancado, sigue habendo xente. E despois, co tema que se sacara a selección galega, eso tirou moito para arriba do deporte, a verdad. E agora, bueno, co tema da pandemia, pois xa sabemos todos como vai isto, pero bueno, esperemos que este ano volvamos máis ou menos a onde estábamos. Porque, aparte de ti, Alexandre, que leva xente ao principio, supoño que houbo un boom, non? Respecto aos primeiros anos, en cuanto a equipos, sobre todo, xente con interese no deporte. Respecto, bueno, cando ao principio, se non me equivoco, que estaban só Fillos de Breogán e o Ártabros, pouco máis. Sí, nos inicios, digamos, que empezaron os Fillos de Breogán e como, bueno, tiñan, por decirlo de alguma maneira, un excedente de xogadores, pois crearon un filial que foron os Ártabros, non? Entón, eu creo que eso foi o primeiro momento importante da historia. Eles tiveron que facer un traballo moi autodidacta, porque, claro, realmente eles pues, non tiñan apenas información, non? Porque, en realidade, todos os clubs que chegaron despois, pues, bueno, eles xa abriron ese camiño, non? Entonces, claro, ao principio era todo moi autodidacta. Despois chegou o tema da selección galega, que foi no ano 2012, a partir de aí empezaron a aparecer máis proxectos, non? Apareceron os Irmandiños da Estrada, apareceron Necos Ogrove, Pontevedra, Estrela Vermella, foron aparecendo. E depois todo é un pouco tamén, son ciclos, non? No sentido de que vai a picos e logo tamén influen moito o tema dos cambios xeracionais, non? É dicir, e precisamente agora, xusto antes da pandemia, penso que estábamos non? Que claro, chega un punto no que X xogadores e xogadoras pues, levan X anos e xa precisan un relevo, ben porque pues, non queren continuar coa práctica, ben porque a idade pues,
pues non lles apetece continuar, non? E entonces, pues bueno, vai un pouquiño a picos. Agora mesmo estábamos nunha situación pues un pouco de estabilidade estables, non medrábamos, non descendíamos, estábamos nun punto aí intermedio, estábamos buscando como novas iniciativas, chegou a pandemia. Entón, bueno, agora tamén a situación é un pouco máis incerta, non? E bueno, xa entrando un pouco todo o que é a selección galega, bueno, temos, o certo é que temos unha liga oficial, está recoñecida, temos tamén unha selección galega que compite a nivel internacional, tanto en masculino como en feminino. En que momento nace a selección? Eso, para profundizar un poquinho máis, que supuxo a súa existencia para a propia liga? Ángela, comezamos por ti, por exemplo. Sí, a selección galega, bueno, como dixo Jano, o primeiro partido fora ese no 2012, non? Pero realmente fora así un pouco, pois, como se diría? Foi pouco, pois, un partido de xente que había en Galicia que xogou contra xente que veu de Irlanda. En ese momento non estaba moi oficializado. Pero pois xa, cando apareceu o primeiro mundial, que foi o de Abu Dhabi, pasa que eu non recordo moi ben a data. Non sei se ti, Jano, te acordas do de Abu Dhabi. Debe ser no 2015. No 2015. Aí foi cando realmente se formou, como así en palabras un pouco máis oficiais, a selección galega. E foi o primeiro torneo que se presentou. E bueno, pois ese momento da selección foi un pouco tamén, pois ao final era unha viaxe longa, foi xente tamén que nese momento podía facer ese viaxe e tal, e non había o mellor tanta xente todavía, pero bueno, fomos ali a Abu Dhabi porque creíamos que era moi importante para o gaélico, e así foi, porque despois de ir a Abu Dhabi a cousa empezou a seguir medrando. E despois xa nos presentamos o europeo, o Mundial de Dublín e o seguinte tamén o Mundial de Dublín, que foron dous seguidos en Dublín. E eso, a verdad que a selección sí que se notou moito, porque ademais na selección as veces que participamos fixemos, bueno, quero considerar que fixemos unha boa actuación, entonces eso despois repercutiu moito a nivel mediático. E eso fíxonos unha publicidade bastante boa nese aspecto. E bueno, seleccións que, eso, como dicimos, competiron en europeos e en mundiais e que acabaron uns resultados tremendos, non? Que bueno, para que non saiba isto, contade eso, un pouquiño todo isto, os resultados, onde se competiu e en que posición quedastes e todo iso. Que les hai a ti agora, Alexandre? Sí, no Mundial de Abu Dhabi, que foi o primeiro que se fixo, non houbo demasiados equipos, quero recordar que eran 4 e 4, non, por categoría. Sí. Isto é como todo, non? Empezan unha nova competición e cando se inicia unha competición, no inicio hai menos equipos e a medida que tú vas continuando con esas iniciativas, hai máis equipos, non? Entón, no primeiro, os rapaces chegaron á final, perderon unha prórroga, e as rapazas, pues non, creo que se lo sabe mellor, creo que quedaron terceiras, non? E despois, bueno, allí gustoulle moito, convenceulle esa idea de uns xogos mundiais, aparte, eu creo que hai que entender os xogos mundiais como allí, que a Federación Irlandesa de Deportes Gaélicos entende os xogos mundiais como unha gran festa, non? Para toda a xente que non vive en Irlanda e que, bueno, pues que practica os deportes gaélicos. Entón, no 2016 continuaron ca iniciativa e os rapaces acabaron un terceiro posto e as rapazas, pois, se non lembro mal, creo que foi sétimas. Sí. Sétimas, non? E despois, o seguinte mundial, porque ahora síguese unha dinámica de cada 3 anos, o seguinte mundial que foi entre Waterford e Dublín, pois as rapazas aí tomaron o relevo dos rapaces e acabaron o bronce, perderon contra Nova York, que é unha potencia neste deporte, e os rapaces, pois, bueno, tocounos de novo a nosa besta negra, por decirlo de alguma maneira, que é Francia, e quedamos apeados nunha prórroga tamén,
creo que eran octavos ou cuartos, non lembro agora. Pero, bueno, o que querría remarcar nisto é a evolución dos Xogos Mundiais. É dicir, partes inicialmente de 4 equipos e nos últimos Xogos Mundiais na categoría masculina, porque non sei canto sabía, pero probablemente cerca de 20, e na categoría femenina, pues, se no primeiro eran 4, no seguinte eran, pues, quero recordar, 8 ou 9, despois xa se pasou a 15, 16, o sea, é dicir, unha evolución importante. Non teño as cifras exactamente na cabeza agora, pero é unha cosa así aproximada nese sentido, non? E co tema dos europeos, pues, pasa algo parecido, non? Organizouse o primeiro europeo en Lorient, as rapazas deronos a maior alegría posible, que foi que gañaron ese europeo, algo para recordar pues, toda a vida, e os rapaces novamente, Francia, pues, tamén gañounos por 2 puntos nun partido, bueno, que tivo aí bastante chicha, pero bueno, ao final pues, quedou ali. E xusto antes da pandemia estábamos organizando que sería o seguinte europeo e tocaba aquí en Galiza, concretamente en Pontevedra, e seguindo un pouco o que comentaba anteriormente, pues xa íbamos a doblar números de equipos. É dicir, xa íbamos a pasar pues, de 5 que había en masculino en Lorient, íbamos a pasar a 10-11. E en rapazas, pues algo parecido. Entonces, digamos que isto das seleccións é un pouco algo novo para a Federación Irlandesa e é algo que ten todavía trayectoria por percorrer e que, bueno, a mí sí que me gustaría remarcar aquí unha cousa e é que nós fixemos historia porque nese primeiro partido de Galiza contra Bretaña, que foi en Narón, como comentaba Ángela, no 2012, foi a primeira vez na historia que 2 seleccións competiron de forma internacional, aínda que fose un amistoso, non? E iso, pues, quedará aí e de feito, pues, ese fito tamén provocou, pues, que algún medio irlandés sacara algunha noticia acerca dese evento e a raíz de aí, pues, empezasen a nacer outros proxectos en Galiza, non? É certo o que decía Ángela, non? Que Abu Dhabi e os demais mundiais nos dan unha cobertura, pues, maior da que acostumamos a ter. Pero ese primeiro partido eu penso que foi determinante a hora de analizar o que sería a historia do gaélico galego. E, bueno, algo que tamén nos comentaba estes días a xente cal é o motivo de que polo de agora non xogara a selección de Irlanda. Xa non falemos porque sería un arrase, supoño, a nivel deportivo, pero quer dicir, hai algún motivo máis ou está previsto que igual no futuro se poida incorporar? Non sei se eso se ten falado algo, vaya. Eu creo, se non estou equivocada, que me diga Jano, eu creo que os mundiais están pensados para xente non nativa de Irlanda e que realmente non ten, por así dicilo, como ese deporte arraigado na súa cultura, que despois van equipos como Nueva York ou San Francisco que teñen unha liga desde fai 30 anos, sabes? Ou desde fai 40, non sei, pero xa levan xogando como a quen dice o fútbol gaélico toda a vida, pero está pensado basicamente para xente non nativa. E por eso creo que é así, non, Jano, se non me equivoco. Sí, a ver, en realidade os xogos gaélicos é como o sea, aquí teríamos que distinguir entre un europeo e uns xogos mundiais, non? Nun europeo, digamos que o tema de seleccións está moito máis desenvolvido e é un europeo como nós o entenderíamos noutros deportes, de acordo? Como pode ser no fútbol, no baloncesto, no que seña. Que pasa cos xogos mundiais? Os xogos mundiais é como se fose como unha festa, un premio, aínda que obviamente todo o mundo vai a competir e os equipos, Nova York, por exemplo, levan tropecentos mil anos nesto, pois prepáranse para este torneo e todo isto. Pero en realidade allí é como pues, un premio, unha festa, non sei, como querades chamalo, unha festa grande. Eles o que queren é xuntar ali pois canta máis xente, pois mellor, non? E xente de todas as partes do mundo. Van desde xente de Sudáfrica, de Argentina, de China, de todos lados. Entón, é como tamén un pouco pois unha gran festa, non? En la que, obviamente, unha vez que estás ali, queres competir, non? E queres gañar. Pero, bueno,
hai que entender eso por un lado, que a mentalidade da GAA, e por outro lado, os europeos que se gestionan desde a Federación Europea, que pues, teñen outro carácter máis tema seleccións e tal. Mira, preguntan aquí por que Francia ten unha selección para todo o país en lugar de ir por rexións como o resto. Bueno, contestade vos, pero bueno, eu creo que a Bretaña ten selección, non? Pode ser. Sí. Ou sigue tendo, polo menos, pero bueno, Sí. non sei se hai algunha rexión máis de Francia que teña selección ou polo de agora só a Bretaña. Sí, en Francia actualmente, bueno, a primeira selección foi a selección bretona, entón aí houbo tamén unha iniciativa paralela despois de que xogara a selección bretona, unha iniciativa paralela de crear Francia, non? Entonces aí, pues bueno, os franceses decidiron que cada quen que xogue con quen queira. Pois hai bretóns, algúns, pois que xogan con Francia, e hai outros que non queren xogar con Francia e queren xogar con Bretaña, non? Entonces, eles o teñen desta maneira enfocado. E logo, recentemente, nos últimos Xogos Mundiais, saiu tamén a selección occitana. Neste punto tamén me interesa, o sea, me gustaría remarcar que a selección galega moitas veces tamén fai un traballo de axudar a outras partes de Europa a crear as súas propias seleccións, non? A selección occitana pues, tamén falou con nós un pouco de como fixéramos, de como nos organizamos. Recentemente, Cataluña preguntounos o mesmo, entón nós tamén facemos un traballo un pouco neste sentido, non? Igual que os bretóns tamén nos tenen axudado a nós e un poquinho isto, pero eles, quero dicir, a ninguén lle sorprende que xogue Francia contra Bretaña un partido. De feito, eu creo que un escenario ideal, non? Un escenario ideal, pues, sería que competisen así, non? E sin máis. Claro. Ninguén debería de sorprender, non? Aquí temos Iberia, por exemplo, tamén, que se quixeras podría xogar con Iberia en vez de coa selección galega, vaya, por así dicirlo. Sí. Pasa que normalmente é raro, porque a selección galega ten, considero eu, vaya, un pouco máis de nivel, porque ao final Iberia é un pouco pouco tempo teñen para adestrar, porque son de distintas partes de España e de Portugal incluso. Entón, claro, pois si que a selección galega nese aspecto vai con un pouco máis de nivel ou poder facer moitos máis adestramentos. Claro. E bueno, non sei se hai prevista novas competicións internacionais ou recuperar a que se quería facer en Pontevedra, non sei se está traballando niso ou polo de agora está todo parado. Dende a asociación, aínda que o COVID pues, foi un hándicap, ¿no? Que nos frenou un pouquiño, sí que é certo que a nivel interno continuamos a traballar. O de Pontevedra, esperemos que se o COVID o permite, vai a ir adiante o próximo ano, e tamén vamos a ter a sorte, eu penso que o ano que ven vai ser un ano bo, porque vamos ter a sorte de ter ese europeo de seleccións en Pontevedra. En principio está así, posto, e tamén vamos ter a sorte de contar co europeo de clubs que está este ano en Coruña. O sea, entón, bueno, asignaron yo a Coruña antes da pandemia, entón, pues bueno, manterano, supone. E entón, pues o ano que ven, pues vamos a ter esas dúas competicións, o europeo de seleccións e o europeo de clubs en Galicia, así que é unha gran oportunidade, non, para nós. Sí, ao final tanto para impulsar aínda máis o deporte aquí, como sobre todo para darlle aquí visibilidade a hora, non, de ter unha selección recoñecida internacionalmente que compite de xeito oficial e que eu creo que pode ser incluso de exemplo para outras modalidades deportivas que tamén intenten pois tirar por iso, non? Eu creo que sería moi positivo para o deporte do país, xa non só para o fútbol gaélico. E logo, bueno, unha pregunta que claro, que pensan, eso, se vos falades con xente de Irlanda e tal, e que pensan en Irlanda da presencia tan importante que hai do deporte no noso país? Porque, bueno, eso hai unha liga, seleccións oficiais, retransmisións na televisión nacional, e ademais, se non me equivoco, que isto igual metazoca, pero moitos equipos que hai fora, noutros sitios, non? Son incluso irlandeses que se xuntan para xogar nese sitio. Pero aquí se dá a casualidade de que a maioría dos equipos están formados por xente galega, digamos, non? Entón, é un pouco que opinan ali, que vos comentan?
Bueno, eu creo que a verdade é que flipan bastante con todo isto, porque xa nos mundiales tamén moitas veces cando vai a selección galega e nos ven xogar, sí que quedan bastante sorprendidos porque así como Nova York ou San Francisco, este tipo de selección levan xa moitos anos co fútbol gaélico e pois xa se supón un certo nivel, non se imaxinan casi nunca que nós teñamos este tipo de nivel con tan pouco tempo. E despois, cando ti lle comentas que aquí en Galicia, que a maioría da xente que xoga son daqui, que ni siquiera teñen descendentes irlandeses nin nada deso, xa se quedan, vamos, pampos, sabes? Dicen, madre mía, pero esta xente que fai xogando isto? O noso deporte, sabes? Quedanse así como un pouco flipados, a verdad. Porque, ademais, eu non sei se tedes constancias en outros, por exemplo, a selección eso de Francia ou de Bretaña ou os equipos que pode haber por aí, Nova York, Argentina e tal, si son todos xogadores dali ou hai moito irlandés tamén ou, bueno, se o caso galego é un caso único ou tamén se dá noutros equipos e seleccións. Bueno, no caso, por exemplo, en Francia, o caso bretón é similar ao noso. Eu creo que aquí en Galiza actualmente só temos un xogador que é irlandés, que é Liam, non? Da Coruña, creo que non me equivoco, non? E no caso bretón, pois é moi similar ao noso caso. Logo que dentro de Francia si existen máis xogadores irlandeses, igual que pasa en Iberia. E logo tes equipos, pois tipo Nova York, que Nova York pois levan 100 anos nisto. O sea, Nova York claro. Leva prácticamente desde o inicio da época dos emigrantes que emigraban de Irlanda para Nova York, crearon ali a súa federación, teñen, se non me equivoco, 20 e pico ou cerca de 30 clubs, que pasa? Que son xente que son descendentes de. Son, pois a falaríamos de terceiras, cuartas xeracións, en algúns casos, e noutros, pois menos, non? E entón, pois, teñen bastante presencia irlandesa, non? De feito, nós xogamos, no último mundial, tocounos xogar contra Nova York na fase de grupos e claro, logo falabas con eles e un era de Monaghan, o outro, sabes, o seu pai era de Monaghan, o outro era de Cork, o sea, non vou a ver a miña avoa que é de Cork, o sea, eran irlandeses, vamos, prácticamente. Sí. Entón, claro, sí, digamos que neste caso Galicia e Bretaña son como unha ave rara, non? Unha avis rara dentro do deporte. Son nativos prácticamente todos, non? Neste caso en Galiza, pois, agas lían, creo, os restos son todos galegos e galegas, non? Deixanos unha pregunta aquí e din, no caso de Galicia, se unha comarca non ten equipo, onde podería xogar esa persoa? Bon, a día de hoxe, pois, se unha persoa entra dentro da páxina da Asociación Galega de Fútbol Gaélico, pode ver todos os proxectos que hai, pode unirse a algún deses proxectos e tamén pode tomar a iniciativa de crear un proxecto, non? Dende a asociación, pois, facilítanse bastante as cousas para que alguén en alguna comarca poida crear un club. Entón, bueno, simplemente hai que ter vontade, ganas, xuntar un grupo de amigos e amigas e por se andar, se non existe un proxecto, se non, pois claro, habría que ir ao proxecto pois máis cercano que haxa. Vale. E logo, bueno, se non me equivoco, nos primeiros momentos o fútbol gaélico naceu principalmente dos equipos masculinos, non? Mais, bueno, a modalidade femenina é certo que foi collendo folgos, conseguistes eso, vitorias moi importantes a nivel internacional. E esta pregunta é para ti, Ángela. Ti pensas que se lle dá a mesma importancia os triunfos, os partidos, as competicións femininas respecto ás masculinas? Falo no fútbol gaélico. E se isto axudou, se esas vitorias, digamos, axudou a poder fortalecer a vosa liga, a liga femenina. Pregunto isto porque sí que é certo que, bueno, noutros deportes, no fútbol, no baloncesto, bueno, na gran maioría,
digamos que o deporte feminino está nun segundo lugar ou nun terceiro lugar, incluso aínda conseguindo títulos importantes, vitorias importantes, non? Pero está nun segundo lugar. Entón, non sei se ti detectas isto no fútbol gaélico ou non. No fútbol gaélico considero que a igualdade está bastante presente. Cando empezaron a xurdir os equipos femininos, eu creo que deuse a mesma importancia cos masculinos. As competicións masculinas e as femininas son sempre as mesmas. Se sale unha competición po masculino, sale a mesma competición po feminino. E sempre van ligadas, vamos. E van sempre igualmente promocionadas. Desde o meu punto de vista, que o mellor pois, habrá mulleres que pensen distintas, pero bueno, eu creo que é bastante igualitario. E despois tamén quero destacar que sí que é verdad que no fútbol gaélico tuvemos, non sei, pois a sorte, por así dicilo, de acadar esas vitorias que dis ti e de contar con partidos con bastante repercusión. Por exemplo, faloche, dun partido que se viviu aquí en Santiago de Compostela da Liga, que foi contra a Lalín, que eu creo que foi o partido de gaélico máis visto de todo o gaélico de toda a Liga. Porque nos xogábamos a Liga contra de público, contra as herdeiras. O sea, eu creo que foi das primeiras veces que vin as gradas do campo prácticamente cheas. Eso foi bastante impresionante, porque a verdade é que, era un partido, é o que dices ti, que ao final é un partido femenino. Veo un bus de Lalín, sabes, con xente de Lalín a ver o partido. Sabes, cosas así. Entonces, sí que é verdad que nese aspecto o deporte este feminino está tendo bastante repercusión. Tivemos tamén un partido que se visualizou, que hubo tanto de mulleres como de homes contra Francia, que o noso partido veu bastante xente, porque ao final era masculino e feminino, pero o noso partido foi super igualado, estuvo moi entretido a nivel visual. E despois xa, cando acadamos o europeo, tuvemos unha repercusión altísima, que se notou, polo menos no noso clube, no Estrela Vermella, notouse que empezaron a vir máis rapazas ao clube, e despois xa, co bronce que acadamos no Mundial, aínda nos deron máis visibilidade, e sobre todo o femenino, sabes, que eso a veces é pois é o que dicías, é un pouco máis complicado, e eso axudou moitísimo o deporte femenino. Sí que é verdad que nós aquí seguimos tendo menos equipos que o masculino, e sigue sendo complicado conseguir rapazas para xogar, porque ao final pasa como en calquer deporte, que mulleres simplemente, pois, hai menos mulleres que practican o deporte. Ora, obviamente, xa estamos noutros tempos e xa a cousa vai cambiando, pero sí que eso é certo. E despois tamén se nota moito, por exemplo, cando veñen rapazas a xogar, que non é como no masculino, que é raro que un rapaz non fixera algún deporte na súa época de neno. Nas rapazas moitas veces veñen rapazas que nunca xogaron a nada. Eso despois, claro, a nivel de empezar con esas rapazas, de explicar, de enseñar un deporte, cando xa tes unha certa idade, dificulta tamén un pouco máis pois ese avance, que a xente tamén queira seguir xogando, porque claro, ao final teñe que aprender todo totalmente de novo. Entón, bueno, pois seguimos aí loitando. Cantos equipos sodes agora? Agora mesmo 6. E tamén quero recalcar que nós, por exemplo, o feminino non xoga 9 contra 9. Aínda que na selección sí, nós a última liga antes da pandemia, porque, bueno, na pandemia fixéronse, bueno, pois unha especie de media liguilla que sí que se fixo 9 contra 9, pero antes da pandemia tiñamos que xogar 7 contra 7, porque non había rapazas suficientes para poder xogar 9 contra 9. Entón, claro, eso tamén é moi frustrante moitas veces, porque xente que levamos moito tempo aí, por exemplo, eu que xa levo 7 anos ou así, que máis ou menos, desde que naceu casi o deporte feminino gaélico, estou aí, ves como que
ainda costa moito avanzar, que ainda falta, sabes? E a veces, bueno, pois é un pouco frustrante, pero bueno, hai que seguir apostando, senón se nos vamos ás poucas que estamos. Pois sí. Bueno, e que supuxo a COVID para a Liga Galega? Porque, bueno, agora que, claro, tivose que paralizar todo, e agora que comezamos, digamos, a recuperar a normalidade, está previsto que volvan as competicións, que este ano haberá a Liga... Bueno, este ano sí que fixemos unha liga con menos equipos, porque, claro, coa situación do COVID, pois houve clubs que decidiron non sair, consideraron que non era bo momento, que fora, que non se daban as condicións. Tamén hai que decir que tuvemos que xogar con máscaras, porque para nós é totalmente inviable pagar test, entón, pois, tiramos adiante como puidemos, porque hai que pensar que nós somos un deporte minoritario e que non podemos estar parados 2 anos, porque eso, remontar eso é moi difícil. Entón, pois, desde aquí gustaríame agradecer a Asociación Galega porque fixose un esforzo inmenso porque non estuvéramos paralizados ou paralizadas durante todo este tempo, non? A competición que comentaba Ángela, unha liguilla, nos homes, pois, comenzouse unha liga de 6, pero logo, por exemplo, na Copa participaron 8 equipos, agora estamos cos torneos de praia. A ver, a idea é que nós non nos podemos permitir estar parados, porque eso sería pues, un desastre para o deporte, porque botar 2 anos ou 2 anos e pico é perder unha xeración, é perder moita xente polo camiño, e claro, eu respetando a todo o mundo, que, pues claro, obviamente cada un ten a súa situación persoal, pois a xente que puidese e que puido, pois foi tirando un pouco adiante. Entonces agora, pois entramos nun novo escenario, esperemos tamén, e a idea é si este ano voltar outra vez con unha liga que teña algo máis de equipos, voltar a facer as competicións de Copa, e, bueno, como comentaba anteriormente tamén, pois o europeo tanto de seleccións como de clubs, non? E bueno, tamén comentar que durante todo este tempo da pandemia, tamén dentro da asociación non estuvemos parados nin paradas, non? Estuvemos aí nun laboratorio de ideas, pensando en cousas que podíamos facer, dai xurdiu esta proposta, esta idea, que, bueno, de retransmitir os partidos do All Ireland. Hoxe lanzamos unha nova marca que é a das Gaélico Escolas para introducir o deporte dende a base. Bueno, estuvemos como nun laboratorio de ideas, pois pensando en como podíamos salir de aquí, incluso reforzados, ¿no? Reforzadas. Entón, nese aspecto, pois, bueno, a ver como vai evolucionando o tema da COVID, que é o que nos permite, e como comentaba antes Ángela, pois aí seguiremos con forza e facendo todo o que podamos, ¿no? Justamente comentabas ti agora o da retransmisión do All Ireland de fútbol gaélico, a primeira semifinal, que se non me equivoco é a primeira vez que se retransmite en directo noutra lingua que non sexa inglés ou gaélico, non? Como conseguistes isto? Como conseguistes poder levar unha competición como esta a TVG? E que pensades vos que supón para o fútbol gaélico aquí en Galiza? Bueno, o tema da televisión, pois, xurdiu nunha destas ideas de como poder promocionar este deporte. Contamos ca colaboración tamén da Federación Europea, sin eles houvese sido imposible, porque nós podemos ter certos contactos, pero non temos o contacto do director da RTI, non? Neste caso, da televisión pública irlandesa. Entón, bueno, aí botáronos un cable desde Europa, tamén eles levaron parte da iniciativa, eles gestionaron a parte irlandesa, nos traballamos aquí un pouco ca TVG. Foi un proceso que levou bastante tempo, porque, bueno, pues isto vai con dereitos televisivos e cousas similares, entonces, bueno, levou o seu tempo, pues, chegar hasta aquí, non? Pero, bueno, tamén me gustaría aquí remarcar unha cousa e dicir que a Televisión de Galicia, dentro sempre dos seus límites, sempre nos reciben cas portas abertas. O sea, nos cando lle propuxemos esta idea, eles virona con vos ollos, obviamente, había que traballala,
pero vírona con moi bons ollos, non? E como comentabas tú, é a primeira vez que se retransmite un partido fora de Irlanda noutra lingua, que non sei se é o irlandés ou o gaélico, e, bueno, alá están flipando co tema totalmente, o sea, é como eles tenen como non sei dicilo, como un xoguete nas mans, non? Sobre todo na Federación Irlandesa tenen aí como un xoguete, non? Entón, bueno, a verdade é que, bueno, do seu traballo, colaborou moita xente para que isto pudese pasar e isto vai a ter nos vai a permitir que xente que non coñece o deporte poida velo, non? Porque todo aquilo que non se ve é como que non existe. Entonces, se a ti te ven, existes, non? Isto funciona así a día de hoxe. E entonces ter a oportunidade que unha canle como a TVG te dé cobertura, poidan ver o deporte na súa máis alta exigencia deportiva e tal, para nós, pues claro, é un agasallo, non? E, bueno, pues esperemos que sexa unha iniciativa pues que tamén nos permita darnos a coñecer, aumentar máis xogadores e xogadoras e, bueno, que o deporte pues estabilice, creza e todo iso. Preguntan aquí se pensáchedes en retransmitir os partidos por Twitch. Nos estamos abertos que se hai posibilidade, ainda que sexa final, retransmitila tamén por Orgullo Galego, pero non sei como pode ser eso posible. A ver, non sei, podemos mirar de facer unha conexión na final, porque o próximo fin de semana é a seguinte semifinal, ainda non sabemos moi ben que horario, Tairón contra Kerry, é o seguinte sábado, e o sábado, día 11, será a final. Entón, bueno, deixo aquí unha propostiña, para ver de organizar algún Twitch, non sei, unha conexión con alguén que estexa ali en Irlanda para que nos ensine un pouco como se vive unha final, porque a xente ten que, bueno, pues estaría ben que coñecese, non? Que unha final do All Ireland enchese un estadio pues con 80.000 espectadores e as rúas están cheas de xente e é un espectáculo, o sea, é toda unha festa, non? Entón, bueno, non sei, podemos ver de facer aí un Twitch, un directo con alguén, eu busco alguén que estexa o Ángela, tamén pode buscar unha rapaza ou un rapaz por ali e que, bueno, que fagan un directo e vemos como está ali o ambiente, non? Ben, tomo a palabra e falamos a ver como se pode facer unha retransmisión para esas. Para a final, se é posible, vemos de facerlle algo aí. Que máis? Bueno, preguntas que dixan aquí, outra, se os partidos das competicións galegas se retransmiten en algún sitio. En principio creo que non. Hubo unha tempada que sí que se gravaban os bueno, tiñamos a alguén, pois, gravaba os partidos. O que pasa que ao final é moi complicado gravar, porque primeiro en Galicia moitas veces está nublado, non se ve nada. E despois que ti, normalmente a xente grava desde as gradas, e si que partidos así da Liga, da nosa Liga, vense moi un pouco mal, sabes? Porque ti ao final ves xogadores para diante e para atrás e a veces nin ves a bola, casi. Despois, eu que sí que recomendaría, non sei se en YouTube hai algún partido así un pouco mellor grabado, non sei se do Mundial de Dublín, porque sí que sei que se gravaron partes, creo que hai algo subido, sí. Pero se non hai o partido que nos gravaran da TVG, que comentaba antes, que era contra Francia, que foi o femenino e o masculino, que foi o que vos comentaba que foi bastante igualado o femenino, e ese creo que entrando na páxina de gaelicogalego.gal hai un enlace a esa dirección e creo que ainda se pode ver. Estaría, bueno, pois podríase ver un pouco de maneira máis oficial e de maneira mellor gravada pois un partido da selección. Sí, porque ademais eu creo que se emitira un partido da selección galega na TVG, non? Sí, fora ese. Sí, tedes que aí o seguinte a TVG dicirlle que para as seguintes competicións emitir e tamén algún partido de Liga. E, bueno, eu tamén animo a xente a que, inda que non faga parte do fútbol gaélico, que se lle pilla partido cerca tamén, pois que se achegue a velos en directo, que despois están invitados o terceiro tempo, o público tamén está invitado. Bueno, como de momento non somos moitos, ainda nos dá o presupuesto.
Si non o digas moi alto, non vai a ser que se plante Xa. moita xente logo. Eh, din aquí, hai que emitir Dianxo, hai que emitir a Liga polo Twitch do Orgullo Galego. Pois molaba algún día emitir, ou polo menos achegarnos a algún partido e emitilo, porque aparte é un formato novidoso. Bueno, para ir entrando xa na reta final, ti, Jano, estiveches formándote en Irlanda. Contanos un pouco, para que non o coñeza, como viven o deporte ali. Como, quero dicir, se pode haber un símil co fútbol aquí ou se é de outro xeito, contanos un pouquiño máis. Bom, eu, si, despois de facer aquí os cursos iniciais, que son o Foundation e o Award One, bueno, pues tive a oportunidade de facer despois en Dublín durante 4 fines de semana o curso de tutor de adestradores e logo, pues, recibí un convite para irme a Belfast. Estiven ali, pues, 5 semanas, facendo xa un nivel, bueno, chamase o Award 2, que xa un nivel bastante alto, non? Pois a miña experiencia foi tremenda, porque eu tuve a sorte de recibir o convite dunha persoa que, ademais, a súa familia, pois, é super gaélica, o sea, son xeracións de xogadores e xogadoras dentro da mesma familia, entrabas na casa, fotos por todos lados, era xente que o vivía moito, que tamén tuve a sorte de aprender un montón deles, tratáronme super ben, levaronme a todos os sitios a ver partidos, a tal, e o que comentaba un pouquiño anteriormente, non? Que a vinculación que teñen os clubs, sobre todo os clubs, non? Cas súas localidades é tremenda, non? Porque, bueno, agora non lembro o nome, non? Pero esta persoa, bueno, Roger Keenan, que foi quen me convidou a ir a Belfast, ele non é, bueno, vive en Belfast ou parte da súa vida en Belfast, pero realmente de un pequeno pobo, non? Estou falando dunha vila, pero moi pequena. E todo o mundo está metida dentro do club. E non só a nivel de vou o domingo a ver o partido, como aquí, non? Ou vendo unhas rifas, non. O sea, que teñen actividades toda a semana. E actividades de todo tipo, para nenos, para maiores, é unha pasada. O sea, a vinculación que teñen co territorio e co lugar é unha auténtica pasada. E logo, pues claro, tamén hai que decir que na zona do Ulster, nos 6 condados que todavía pertencen ao goberno británico, tamén está un pouco presente o tema un pouco máis político de vinculación dos deportes gaélicos e a cultura e o seu aire, o seu vivir, non, diariamente. Entón, a verdade é que sí que a experiencia foi a hostia. Eles veron tamén de flipar comigo, porque eu, joder, cheguei ali o primeiro día ao curso e dixen, Jano pasa desapercibido, tal. E a quen te tocou o primeiro en salir o encerado? Jano. E claro, eran todo irlandeses, eu ali no medio. Claro, eles ao principio fliparan, pero bueno, tamén tratáronme, vamos, genial. O sea, volvería, vamos, sin dubidar. Entón, unha moi boa experiencia, en verdade. Bueno, xa entrando nas últimas preguntas, comentar, bueno, no chat, se alguén máis quere preguntar algo que aproveite agora, porque vamos a entrar nas últimas 3 preguntas. Mentres, que é un tema que quería comentar, que casi me esquezo, e é un dos momentos nos que a selección galega foi máis mediática é cando o primeiro ministro irlandés lle entregou unha camisola da selección galega a Mariano Rajoy. Cae a foto esa deles dous coa camisola e tal. Como foi iso posible? Porque claro, foi algo que alucinamos todos, non? De feito, estou convencido que Rajoy nin sabía que existía eso e tal. Pero quero dicir, eso, andivestes vos por detrás ou como foi? Bueno, realmente a iniciativa partiu de, se non lembro mal, foi a que é a embaixadora de Irlanda que vive en Madrid. Por qué? Porque ela, creo recordar que agora de data sería mal, non? Pero ela sabe da nosa existencia, estuvo incluso pues, na final ibérica de Madrid, que non lembro agora o ano, pero recordo que entregoulle a Copa de Campeoas a Fillas de Breogán, o sea, era unha persoa que sabía da nosa existencia. Entón, claro, ela foi a que organizou un pouco o tema cando veu o primeiro ministro en da Kenny, non? O seu nome, e entregoulle a camiseta a Mariano Rajoy. Eu creo que foi unha das maiores troleadas da historia. E, de feito, é que é super simpático, porque
ti entras, creo que ainda está a día de hoxe, entras na página de moncloa.es e pon un rollo do estilo de Enda Kenny regala unha camiseta de un equipo gaélico a Mariano Rajoy. O sea, es que ni siquiera tenía ni idea de dónde había salir a eso. O sea, a cara de Rajoy un poema. O sea... Entonces, bueno, a verdade é que estuvo... Foi unha publicidade sin querelo, Sí, pero... Sí, a verdade que sí, porque ao final é algo que está aí, que a xente di, hostia, isto que é? Investigan, falan, tal... E incluso fixéranos algunha entrevista e convidáramos a Mariano Rajoy a que asistise a un encontro. Entonces, bueno, a verdade é que estuvo moi ben a anécdota. E xa para rematar, bueno, se non hai máis preguntas a xente, un pouco, como está sendo o apoio a nivel institucional, tanto, bueno, a nivel xunta, concellos, deputacións, non sei se, bueno, se está vendo apoio ou de algún sí, de outros non, é un pouco como está sendo a recepción a nivel institucional. Eso, quen queira dos dous respostar. Eu non estou moi metida nestes temas, a verdad, pero creo que por parte da Xunta, pois, sinceramente, non hai moito apoio. Hai moito máis, e que é verdad, por parte dos concellos. Sobre todo a través de, bueno, por de eso. Ui, creo que se congelou, non? Caeu? No. Sí, a ver. Creo que... Sí, Queres que bueno, vayas sigo un pouco, se queres. Sí, mentras ela xa volve a entrar. Vale, pois o que entendo que por onde iba Ángela é que a nivel, e isto é certo, non? A nivel de concello, a nivel local, moitas veces é moito máis fácil conseguir pois axudas, pois a nivel de pois económico, dun campo ou do que sexa. Xa volve a estar aí, non? Sí. Sí, continúa. Estou aquí. No, sí, no, é o que estaba dicindo, que eu non estou moi posta neste tema, pero creo que son máis ben os concellos, porque, se non recordo mal, para o do europeo, pois, foi en contacto co Concello de Pontevedra, que non sei se... Bueno, da Deputación, cando tamén tuvemos algo de apoio da Deputación de Pontevedra, cando fomos a un dos mundiales. Da Xunta, creo que, de momento, non temos nada. Pero non estou moi segura, Sí, a ver, o tema tamén un pouco ben, porque realmente o que é o fútbol gaélico non está recoñecido como unha disciplina deportiva. Entón, isto tamén é un pouco un problema. Eu sei que fai uns anos, non sei como quedou este asunto, sei que fai uns anos entrarase nunha reclamación para exixir que se recoñecese, pero é un proceso moi longo que leva moitos anos para conseguir, pois mira, incluso creo que recentemente foi a Villarda, non? Que foi recoñecida e levan como, bueno, non sei se como deporte ou como deporte tradicional e levan moitísimos anos, non? É un proceso moi longo. Que pasa? Que dende fai uns anos, diría 4 anos aproximadamente, poden ser 5, o que a nosa asociación está dentro da Federación Galega de Fútbol, non? Nos somos como pues, unha célula, un ente dentro da Federación Galega de Fútbol. Isto que nos permite? Pues permítenos ter seguros deportivos, acceder a algún tipo de axudas, material deportivo, por exemplo, cando as nosas seleccións viaxan a un torneo internacional, pues a roupa, os chándales, polos, sudadeiras, todo eso, proporcionados a Federación. Por aí temos un pouco de axuda polos concellos. Vamos tendo acceso a algunhas subvencións de algunhas deputacións, pero, bueno, claro, hai que ter en conta que nós agora mesmo nin existimos como disciplina deportiva. Estamos agora mesmo como se fósemos unha variante do fútbol británico, por decirlo de alguma maneira, para ir tirando co tema dos seguros e tal, pero, bueno. E antes de entrar xa no cuestionario final, unha pregunta que tamén xusto non lo comentaban esta semana e é o tema da oficialidade. Esa oficialidade, quer dicir, está recoñecida pola Federación Irlandesa ou que validez ten no sentido de se mañá pois un
un equipo dunha cidade, dun sitio, quere participar neses torneos internacionais, pode, ou se incluso un día aparece e España quere montar a súa selección tal, eso se chocaría coa existencia da selección galega. Como se recoñece eso a nivel federación? Sí. Bom, neste aspecto, dende o primeiro partido, que foi o 2012, o Galiza contra Bretaña en Narón, a nosa asociación, no ano, se non recordo mal, 2014, no congreso anual que fai a Federación Europea de Deportes Gaélicos, a Asociación Galega de Fútbol Gaélico, meteu dúas mocións. Unha delas específica para que se recoñecese tanto a Galiza como a Bretaña como seleccións oficiais e unha segunda moción que iba referida a que dende a Federación Europea se promocionasen os xogos de seleccións. Entón, esas dúas mocións leváronse ao congreso anual que fai a Federación Europea, non? A ese congreso, pues, bueno, asistiron un grupo de persoas da asociación, representación, pues, non sei, depois estaba ali o Martín de Coruña, Marcos Gañete da Estrada, estaba eu, estaba Nacho de Pontevedra, bueno, e fomos ali e ao congreso durou 2 días, o segundo día foi cando se debatiron as mocións e finalmente pois saíron adiante. Entón, desde o 2014, a nivel oficial, por escrito, por decirlo de alguma maneira, a selección galega pois está recoñecida, non? E, bueno, no caso de que aparecese unha selección española, pois habrá... O sea, sería como a francesa. Claro, o sea, ao final, eu creo que eso tamén lle dá como un toque de normalidade, o sea, que España pode xogar contra Galiza, que Francia pode xogar contra Bretaña. Bueno, pues, se ao final aparece e existe, pues, bueno, pues é unha... Unha selección máis. Claro, o sea, realmente, que, o sea, ao final, pues, nun escenario de normalidade, pues, o que comentaba antes, ninguén se extraña de que xogue Bretaña contra Francia. Claro. Tiene unha rivalidade entre eles, uns piques sans e tal, pero ao final pues, vese con normalidade, entón iso pareceme óptimo tamén. Bueno, e de feito xa pasa no fútbol, non? Que está Gales, Inglaterra, Escocia e tal, non? E con normalidade, entón eu creo que isto teria que ser tamén o mesmo. Mira, coméntame aquí polo pinganillo que o Pontevedra Fútbol Gaélico parece que vai volver de novo outra vez este ano, estame dicindo por aquí. Hai rumores. Hai rumores, sí, estame dicindo aquí a bella guardia, non? Sí. Pregunta, din aquí en serio. Pois eso parece fálanos, está preguntando por aquí Gadwell que se quere apuntar, fálanos por privado na algunha das redes sociais nosas, por Instagram, Facebook e tal, e investigamos se hai adestramentos, pois xa te poñemos en contacto con eles. Bueno, nada máis, levamos 1 hora e cuarto, entón vamos xa a rematar. Vou vos facer, bueno, como sempre, a todas as persoas convidadas un cuestionario final con 5 preguntas. Jano, comezamos por ti mesmamente. A primeira é que recomendes un libro. Un libro, veña. Memorias dun neno labrego, de Neida Vilas. Unha película. Unha película. Laén, o odio. Un lugar para visitar. Un lugar para visitar. Moscú. Pois sí, recomendable. Un creador ou creadora de contido en galego. Isto sirve, o que sexa, de un artista, cantante, escritora, o que sexa. Bueno, vou decir Pablo Rodríguez, que a mellor non sona a ninguén, pero sube un montón de contido para xente que está a opositar, así que os meus recoñecementos a Pablo Rodríguez e vai para ele. Sí, que ele ademais emite aquí en Twitch e crea moitísimo contido. Sí. Moitísimo, sí. Nada, a última pregunta, que é para ti o orgullo galego? Que para min o orgullo galego é sermos un pobo, ter unha fala, ter unha lingua, unha maneira de interpretar pues, a realidade e o mundo, e para min eso é o maior orgullo, sobre todo a nosa fala, non? Vale, Ángela, pasamos contigo agora.
A primeira pregunta recomenda un libro. Ten que ser así, rollo, como fixo Jano, super escueto, porque... No, ti Ou podo me explayar un pouco máis? Vale. Sí. Bueno, eu un dos que estou lendo agora, que de momento está me gustando, é A memoria da choiva, de Pedro Feijóo. Gustame bastante porque está ambientado aquí en Santiago de Compostela. Vai un pouco é unha serie de crímenes, están como ligados a Rosalía de Castro, aos poemas de Rosalía de Castro. Entón, parece moi interesante, recoméndollo a xente. É así de lectura fácil, pero parece moi interesante. Unha película. Unha película. Pois así, unha das que vin non son máis seriéfila, a verdad, que de películas, que cinéfila, pero unha das que vin así recentemente é Capitán Fantastic, que traballa Viggo Mortensen. Está bastante ben porque vai de un pai que ten, non me acordo en cantos fillos eran, pero non sei, 6 ou 7, e os críos de maneira moi natural, moi afastados do capitalismo e do consumismo que existe hoxe en día, e como moi en contacto ca naturaleza. E, bueno, pois é moi interesante de ver pois esa maneira de educar distinta pois o que podemos ver agora. E despois na película tamén, bueno, por motivos do guión e tal, pois teñen que ir á cidade e ven como ese choque de distintas educacións. E parece moi entretida. Un lugar para visitar. Un lugar para visitar. Vale, aquí vou tirar un pouco para casa. E vou dicir en Andalucía. Bueno, porque a miña nai é dalí. Creo que toda a zona de Andalucía é moi distinta a, bueno, que é Galicia. Moi distinta a cultura, a forma de ser é moi distinta tamén. Recomendo pois moito visitar sobre todo os povos blancos que son de Andalucía, que aí pois ves un pouco a esencia pois do que podría ser pois eso, o que ven sendo Andalucía. Me parece, eu veraneo todos os anos ali, entonces eu 100% recomendado. Eso sí, en verán, o mellor non é moi boa época, porque fai moita calor, pero máis ben primavera e outono. Moi ben. Un creador ou unha creadora de contido en galego? Pois vou dicir Geciencia, que é unha páxina que se dedica a divulgar ciencia en galego, que agora co tema do coronavirus, eu son investigadora tamén, pois co tema do coronavirus pois é unha páxina que podemos recurrir todos para informarnos en galego da ciencia que tan importante é hoxe en día. E por último, que é para ti o orgullo galego? Esta é a pregunta complicada, non? O orgullo galego para min é o sentimento pois, de pertenza a un pobo, a unha forma de ser, e sobre todo para min está moi relacionado ca fala, porque ao final ter un idioma propio fai que pois que teñas unha cultura asociada a ese idioma, unha forma de ser, un certo tipo de expresións característicos que van todos pois un pouco acompañados pois donde vivimos e de donde vimos. E para min pois é eso, sobre todo para min a fala. Pois nada máis, con isto concluímos nada, darvos as grazas a ambos por estar aquí, levamos xa eso case 1h20, nada, moitísimas grazas, a verdad que foi super interesante. Eu vou continuar 5 minutiños máis, entón primeramente despedimos a vos, nada, eso, moitísimas grazas, deixamos vos ir a casa e nada, seguimos en contacto para a ver que podemos retransmitir para o final, Para o futuro, estou moi ben.
Moitas gracias a vos por darnos Moitas este grazas. espazo e estes minutos. Moitas gracias. Moitas grazas. Chao. Chao. Hasta logo. Chao. Bueno, nos vamos a continuar 5 minutiños máis. Bueno, non sei que vos pareceu. Eu creo que moi ben, non? Moi ben. Eu creo que estivo moi ben, moi interesante. É un tema que eu creo que era necesario tocar. O que vin guai. Bueno, estes días, eso, ao longo da semana hemos de subir o directo a nosa canle de YouTube.